dirixirme ao señor Garamendi. Sí, quero dirixirme a él porque máis aló do machismo que rezuman as palabras que onte dixo sobre min, quero decirlle claramente que non imos permitir que 25 veces máis o salario mínimo que un traballador ou unha traballadora do noso país nos den leccións de reducción de xornada laboral. O señor Alcaraz non é a maioría social do noso país. Digo máis, o señor Garamendi, con machismo rampante, non sabe o que é traballar 40 horas a semana. Por eso se permiten... Remato, hai motivos para a esperanza. E digo máis, imos gañar esta batalla. Pero imos gañar esta batalla, a min costoume todo, en fin, despois todo o mundo presume de todo, do que facemos no Ministerio de Traballo, pero lembrade que a reforma laboral saiu por un voto en contra. Digo, a favor de errado, non? E iso que iba Demetrio, non? Joaquín Pérez Rey e máis eu decíamos, o Partido Popular non se vai atrever a votar en contra, porque era con ese ben querido diálogo social, con acordo tripartito. Agora falan de diálogo social, pero carai, votaron en contra, é dicir, nada nos foi fácil. Pero digo vos que esta loita vaise gañar, e sabedes por qué? Porque está gañada na rúa. Por eso o Partido Popular non aplaudiu. Esa é a razón fundamental, porque por calquera cidade do mundo a que vou, achégase calquera traballadora e traballador, isto sabe moi ben a xente que me acompaña en Madrid, moitos xornalistas que me acompañan ás veces paseando, paranme non para darlles ánimos eu a eles, non para a xente traballadora dicirme imos gañar esta batalla. Así que dende Ferrol dígolle ao señor Garamendi e aos poderes económicos que están